A Residencia Xuvenil Altamar, dependente da Consellería de Traballo e Benestar da Xunta de Galicia, funciona como residencia para mozas e mozos estudantes durante o curso lectivo. Oferta 94 prazas mixtas. Está situada en pleno centro de Vigo, a 100 metros da Praza América e o Centro Comercial Camelias, moi próxima á Escola de Enxeñeiros Industriais e ao Parque de Castrelos, que é o verdadeiro pulmón verde de Vigo. As habitacións son dobres e o baño compartido cada 2 cuartos. A residencia oferta aloxamento e mantenza con cociña propia, servizo de comedor, limpeza de habitacións, lavado de roupa de cama e toallas, aula de informática con internet, biblioteca, salón de actos e salas de estudos. Dispón de prensa diaria e revistas, sala de televisión e vídeo, sala de xogos de mesa, gimnasio, piano, mesa de ping-pong e billar. Conta ademais con office, con fornos, microondas e neveira, máquinas expendedoras de bebidas quentes e frías, autoservizo de lavandería de pago por moedas, teléfonos públicos, servizos de conserxería e portería e dirección.